Hai un momento iba, pero... Aí, listo. Vale. Se tiverades que escoller un reto global, ao que nos enfrontamos como humanidade, ao que nos enfrontamos como planeta, que reto sería? E onde o localizaríades nese mapa? Vedes algo raro no mapa este? Está como hablado, distorsionado. Vale, distorsionado. Tedes a mesma percepción? Podes falar galego? Hai alguén que teña algún... non? Sí? Vale. Son bilingüe desordenada, así que son capaz de falar, empezar unha frase en castelán mesma que non falo ben, non penso en ningún outro idioma, senón que é un desastre, vale? Bueno, este mapa é sabedes que hai como diferentes modelos, é o mapa de Peters. O que estamos acostumadas a utilizar é este que tedes aquí. Creo que vou depender de vos, non? Este que tedes aquí, que é o de Mercator, que é o habitual, o que utilizan os libros de texto, o que utilizan o sistema educativo para toda a parte que ten que ver con xeografía, non? Fixademos que este mapa nos sitúa no centro do modelo a Europa, a Estados Unidos. Se colledes así o frontal central, estamos aí super colocadas, céntricas, incluso super grandes, verdade? Se collemos o modelo de Peters, fixademos onde estamos. O modelo de Peters, bueno, partamos do principio de que poñer en plano algo que é esférico é moi complicado. Isto ten a súa complicación. Pero é verdade que dependendo dende a óptica dende que a queramos ollar, se nos vamos atrás un momento, estades dándolle vos a presentación ou me estáis facendo caso a mí? Está facendo caso intermitentemente. Vale, vale. Bueno, da igual. Outro modelo, o que temos no noso imaginario, ¿no? Nos centra no planeta, no medio. Sabemos que nós non estamos no Ecuador. Se estivéramos no Ecuador, a pesar do calor que tivemos estes días, ¿no? Estaríamos ainda moito máis achicharradas, ¿sí? Fixadevos a diferencia, ¿no? De concepto. Bueno, de repente, nós non somos o centro do mundo, nós non somos... ¿sí? Entón, sempre me gusta moito traballar con este modelo, aínda que non está actualizado no que as divisións se refire, o dito, seguramente ten alguna distorsión tamén respecto ao que funciona realmente, ¿no? Que ao final é un modelo esférico posto en plano. Bueno, pois vos propoño que traballando con este modelo para ir dándolle a información distinta, ¿no? A noso cerebro, non só como modelo de Mercator, que intentedes cada unha de vos, cada un de vos, establecer un reto. Cal sería o reto que vos considerades prioritario ao que nos enfrontamos como humanidade ou como planeta, como que irades? Podedes escoller as dúas ópticas, despois falaremos disto, vale? Non hai respostas boas nem respostas malas, vale? Así que, simplemente, cal sería esa prioridade que vos estableceríades, ese grande reto? A desigualdade. Vale, grazas, porque romper o xeo costa, A desigualdade. De alguna desigualdade referida máis polo miúdo ou desigualdade Pois en gran paraguas? Entre continentes, prácticamente. O sea, como un continente ou dous, unha parte do mundo vive en base a que a outra sea... Moi ben. Vale. Xa non estás dando pistas, pero a pregunta inevitable, a segunda parte do que
sería capaz de localizar en algún punto? No iba a estar centrado obviamente todo en Estados, Europa, América do Norte, pero outros continentes tamén os vestigios do municipal. Sí, e ademais a grandes, non? A grande... Bueno, con estes eses que acabas de facer, despois lle daremos outra volta. Bueno, pois o exercicio que acabades de facer vos, saliron 5, non? Grandes retos. O fixo en 2015, bueno, en 2014-2015, o fixo Nacións Unidas, levoullos un poquinho máis a vos, sí, tardaron un pouco máis, pero veredes que as cuestións que acabades de decir están todas recollidas aí. Están todas recollidas como grandes retos, é dicir, un cartel que as identifica desigualdades, contaminación, cambio climático, pobreza, etc. Están recollidas cun título diferente, evidentemente, menos mal, que dedicándole 2 anos non encontraron, sí, unha denominación aceitada, e o que fixeron foi isto, decidir cales eran os grandes retos os que nos enfrontábamos cara a vista de 15 anos por diante, non? Dende a Xenda 2030 entrou en vigor o 1 de xaneiro de 2016 ata 2030, que ese é o noso grande reto. Os obxectivos que se lexiron foron estes de aquí. É moi importante para entender a xenda dúas cuestións. Unha, é unha xenda política. Vale, non é unha xenda só de políticos, pero tampouco é un documento estratégico planificador de outro tipo de cuestión. É unha xenda política que nos afecta a todas e a todos, ¿sí? É unha xenda aprobada por 193 países, moi diversos e moi distintos. Por lo tanto, a xenda ten unha parte boa, moi interesante, que eses 193 se puxeron de acordo para establecer os objetivos, e ten certas carencias. Cando a revisamos, en grande medida, é por esa diversidade dos países que aprobaron a xenda, de acordo? Vale. Mirade, a orixe da Xenda 2030, por primeira vez, bueno, ten como dous camiños que se unen, que ven ramificados con anterioridade. Por primeira vez un documento deste tipo recolle as dúas grandes tendencias que había. Unha, a referida ao verde, ao green ou ao medioambiental, ¿sí? Que é toda a liña do Cumio da Terra e de Río máis 20, que é onde se estaba traballando sobre medio ambiente, bueno, eu lle chamo verde, pero entendereme con esa etiqueta, ¿sí? E despois falaremos do tema de sustentabilidade, porque a veces se utiliza, se asimila só a esta parte e moito máis, non? E a outra liña que se viñan traballando que eran os obxectivos de desenvolvemento do milenio, que precisamente son os que dan orixe á Xenda 2030, porque remarcan o seu prazo de cumprimento, remataban en 2015, a finais de 2015. Os obxectivos de desenvolvemento do milenio eran menos que os da Xenda. Esperad, isto vos lo conto despois. Aquí. Aí. Isto me pasa por ser desordenada tamén de outro tipo, non só lingüísticamente. Vale. Bueno, os obxectivos de desenvolvemento do milenio eran moito e viñan centrados sobre todo nas persoas. Utilizándose moito no concepto de cooperación internacional, sobre todo referida ao ámbito que comentabas ti antes, a esa relación entre as denominacións son múltiples, enormes e moi diferentes, non? Países, vemos unha denominación de países, como era, desenvolvidos en desenvolvemento, despois pasouse ao concepto de países do norte e do sur, ¿sí? Agora falamos de países enriquecidos e empobrecidos, non hai unha boa denominación seguramente, pero entendede, nesa parte que decíamos antes, dos países que gozan dunha determinada serie de privilexios fronte a outros que non os teñen, non? Os ODMs, aínda que posiblemente na súa orixe no seu xermolo non tiñan esta intención, tiveron un gran impacto neste ámbito, ¿sí? Pero non tiñan esa outra parte ambiental, etc., ¿sí? Que sí contempla a Xenda. En todo caso, como vos dicía, a Xenda aprobouse en 2015, entrou en vigor en 2016, vota de contas. Estamos justo no medio, no límite do cumprimento do tempo para chegar a constitución dos
obxectivos dos ODS. ¿Sí? Estamos xusto no medio. Botamos un montón de tempo falando de como implementarla, de como poñela en marcha. ¿Sí? Pero non acababa de chegarse a accións concretas. Para intentar chamar a nosa atención neste sentido, no 2020 determínase que esta, dende o 2020 ata o 2030, vai a ser a década de acción dentro da Xenda. É dicir, vale, deixade de falar, isto pasanos moito a universidades, estamos encantadas coa Xenda 2030, os ODS, levamos dende 2015 falando de como implementala, que facer con ela, como poñemos o logo, onde o poñemos, patas para arriba, patas para baixo, pero ao final a cuestión é como conseguimos contribuir a que se cumpran eses ODS, vale? Entón o que nos din é, bueno, deixade de discutir de como e remangadeos e poñedevos a facer, ¿sí? Por eso o concepto ese de década de acción. A súa vez, tedes que saber, xa que estamos falando da Xenda, que ten que ver co que vos hablas despois, o concepto de desenvolvemento de sustentabilidade, está dividida no que denominaron as 5 Ps. Funciona ben en inglés, en español xa non funciona tan ben o concepto de 5 Ps, pero en galego ten unos conceptos, ¿sí? Que é persoa, planeta, prosperidade, paz e parzarías, vale? Alianzas, os tedes aí repartidos. As P's de persoas teñen que ver con por fin a pobreza, fame cero, saúde e benestar, educación de calidade, este é un dos obxectivos centrais dos que falaremos hoxe, e igualdade de xénero. Planeta ten que ver con auga e saneamento, con produción e consumo responsable, con acción polo clima, vida acuática, vida terrestre. Prosperidade, enerxía limpa e accesible, traballo digno e crecemento económico, industria, innovación e infraestructuras, reducción das desigualdades, cidadanía e comunidades sustentables. Fixadevos, nesta liña de prosperidade é onde están os ODS que foron máis criticados ou máis discutidos. En concreto, o 8 ten unha parte que fala do crecemento, en pleno debate sobre o futuro, non? Do desenvolvemento da sustentabilidade, que parece que pasa máis polo decrecemento que non polo crecemento. Unha das porcentaxes que aparece aí como proposta de crecemento para o 2030, bueno, foi unha das cuestións máis criticadas. É moi complicado, como vos decía antes, pola diversidade e a desigualdade que saliu antes tamén respecto aos distintos países e as distintas situacións. Seguramente nós temos que formular en serio o concepto de crecemento. Posiblemente hai outros países que precisan falar de crecemento ou a lo menos dun reparto distinto, non? A cuestión é que ese crecemento non o falan como fixemos nós, ¿sí? Arrasando co que encontrábamos por dentro. Bueno, vos vou dando notas así puntuais, porque isto non se trata de que a Xenda sea perfecta, pero bueno, ten unhos puntos dos que discutir, ¿sí? Dos que dan lugar a posibles liñas de desenvolvemento de mellora. Hai outra das P's, ten un só o dese vinculado que é o de paz. De repente paz pasou a ser unha cuestión central nas nosas vidas, non? Desde nada. Cando se aprobou a Xenda, cando nos decían aquelo de que a Xenda 2030 nos afectaba a todas, o concepto de paz aquí, bueno, non nos parecía que non nos tocaba tanto. Sin embargo, cando falábamos de paz, a pesar da nosa historia, a historia que temos moi recente no noso país, falábamos de paz, xusticia e institucións fortes. Recordade que a Xenda se aprobou en 2015 en plena corrupción dos partidos políticos, non? En España. E por outro lado, a parte de parcerías, que alianzas, chegar a ser as redes, non? Para poder cumprir os objetivos e para un desenvolvemento máis adecuado. Vale. A Xenda 2030 hai dous conceptos que non podedes perder de vista, que son o concepto de transversalidade e integralidade. Non podemos tocar un só obxectivo sen ao final estar contribuindo ou traballando con outros dos obxectivos. A Xenda non é algo que eu escollo un obxectivo, un ODS, no que me vou a centrar. Al final os ODS están todos interrelacionados. Pero ademais, para o cumprimento dos ODS, a Xenda nos interpela a todas as persoas, ¿sí? A todos os países,
a todas as institucións, a todas as entidades, etcétera, etcétera, e tamén as persoas. Despois falaremos desto, é unha especie de cebola, non? Con varias capas. Cada unha de nós ten posibilidade, somos un axente decisor dentro da nosa contorno, e está interrelacionado entre todas. É moi interesante este concepto que vos decía antes, de que se rompe esa idea de que un problema dos países do sur, dos países empobrecidos, é que os países do norte podemos contribuir ou non, pero que os problemas están longe de nós. De aí o exercicio que vos decía do mapa. Dende logo sodes alumnas e alumnos avanzados, porque costou-vos moitísimo localizar os retos nun só punto do mapa, e que esa é a cuestión. Os retos xa non están localizados, xa non somos capaces de velos localizados nun punto concreto do mapa, senón que están transversalizados. Tivéramos que escoller, se isto fora noutra época, donde nos pudiéramos relacionar ou faríamos con posits, con non sei que, se hubiéramos feito así, encheríamos, non? O mapa un posit enorme, porque ao final é un problema global, non son retos puntuais donde xa que focalizar intervencións concretas. As intervencións teñen que ser distintas segundo os ámbitos e segundo as localizacións, pero é un problema que nos afecta, son problemas, son retos que nos afectan a todas e a todos. E a frase que veredes por todos lados, o que fixeron moi ben coa Axenda 2030 é a parte de comunicación. Non me digades, a Axenda é super bonita. Non vedes o rosco este por todos lados? Sí? A veces non sabemos moi ben que pinta ali, porque o que nos están contando non é moi coherente, non? Cos logotipos da Axenda, pero que son os ODS, a imaxe da Axenda que se ve moi ben, é moi chamativa. Sí? E unha das grandes frases que está detrás da Axenda é a de non deixar a ninguén atrás, que outra destas pasa un pouco como o rosco de cores. Cando as coitas a veces dis, isto está un pouco distorsionado, non? Dentro do ámbito, do marco no que nos están contando. Entón, ten en conta estas tres cuestións. E un terceiro concepto importante aquí, que sairá despois, é o de multinivel. É deses conceptos que son moito do marco dos que manexan a Axenda e dos que traballan en cooperación internacional, pero é moi interesante ese concepto de multinivel porque nos fai entender esta cuestión de que cada unha de nós temos unha responsabilidade concreta dentro do ámbito no que podemos tomar decisións ou a cara onde podemos presionar para a toma de decisións, non? Pero que temos que ter en conta que é un sistema complexo onde hai distintas capas e distintos ámbitos e responsabilidades, non? Son como sectores que están interrelacionados, pero que hai que facer fluir e comunicarse, non? Xerar redes entre esas partes. Bueno, quería comentar rapidamente, seguramente isto xa saiu, tampouco, e vos seguramente xa coñecedes tanto máis que a mí eses dous conceptos, o concepto de desenvolvemento e o concepto de sustentabilidade ou sostibilidade, sabedes que se moven en dos. En galego a traducción é máis complexa, tiramos máis ao concepto de sustentabilidade, non? Pero hai lixeiras diferencias entre falar de sostibilidade que de sustentabilidade. En todo caso, os conceptos de desenvolvemento e de sostibilidade son dos conceptos moi complexos, moi polémicos, además. ¿Sí? Falábamos que hai distintas tendencias nese concepto de desenvolvemento e tamén no de sostibilidade. Eu non vou a entrar nos distintos matices, eso nos levaría outra hora completa, pero sí que é interesante, bueno, eu sempre me acollo, aínda que tamén é moi criticado, xorde matices, non? A esta definición, ao informe, ao concepto de desenvolvemento sostible que aparecía no informe Brundtland. Por certo, Brundtland era unha primeira ministra, era unha muller, ¿sí? En 1987, que sabedes que ahora no momento en que todo nos parece que é antigo xa, que nos fagamos referencia a unha cita de 1987, a mí me sigue parecendo unha cita moi válida, que fala de que o desenvolvemento sustentable é aquel que satisface as necesidades do presente sen comprometer as necesidades das futuras xeracións. É máis moi simbólico que isto se dixera no 87 e que miremos agora no 2022 e vexamos que dende ese momento ata agora xa comprometemos moitísimo máis ao futuro, non? Das seguintes xeracións. Estamos nun momento en que todas as previsións, vedes que os escenarios de cambio climático se traballan tres escenarios, non? O máis feble, o medio e o máis urxente, non? Estamos abaraxando o máis urxente, pero a mí sabemos que incluso o
máis urxente se está acelerando respecto ás previsións que estaban feitas, non? Entón, bueno, estamos nun momento no que usen xa as medidas respecto a ese concepto de sustentabilidade. Vos decía antes que a veces cando falamos de sustentabilidade nos vamos directamente, a nosa atención se centra única e exclusivamente a esa parte, eu denominaba antes, do verde, do medio ambiental. Eu puxen aí na diapositiva do ecolóxico, ¿sí? E, sin embargo, ten como mínimo esta é a división tradicional, dúas patas máis, non? A parte económica, que é moi importante, eu venho de educación, é como, a parte económica me queda como lonxe, pero é importante, por lo que decíamos antes, para as desigualdades, e a parte social, que eu creo que é unha das fundamentais e que normalmente deixamos sempre a marxe. E que é moi importante na temática deste curso, ¿sí? Porque, se vos fixades, hai unha parte das iniciativas empresariais, en xeral, e se mirades o sector do turismo tamén, que se centran moito nesta parte ecolóxica, no verde, ¿sí? Por que as empresas que están ao noso redor, non vou a nomear ninguna, vale? Porque eu creo que se debe estar na lista negra xa de todas as empresas locais de Galicia. Por que as empresas que temos ao noso redor se centran no ambiental? Nas bolsas de papel, nos tecidos reciclados, na xestión de residuos. Por que credes que se centran máis no verde e o social non aparece como ningún? Principalmente también lo que se ve. Ibas a comprar, si será una bolsa de papel, ves que se el tapón es tejido reciclado y verde, pero las condiciones en las que estén los trabajadores, cómo influyen la economía es algo que para la promoción da red, por lo menos como eu non queres demostrar, porque tamén non Pois mira, isto me abre outra fiestra moi interesante, que falamos algo moito máis interesante que vos xa sabedes, que eu vos viña a contar sempre a construcción colectiva, non? É máis interesante que a raíz da cuestión. Eu vos iba a decir porque a percepción que eu teño, que non quere decir que sexa a correcta, é que é máis cómodo, máis fácil focalizar, agora mesmo, focalizarse no ambiental que focalizarse en outro sector, non? O económico, evidentemente, está detrás das referencias dos intereses. A parte social non se mostra porque é máis difícil poñer en marcha medidas que teñan que ver con esa parte. Pero esta orientación que acabas de dar aquí, esta perspectiva, é super chula, é moi interesante. Y que además, por ejemplo, un tema ecológico, vimos que usa bolsas de papel, pero non ves realmente que se pasa por residuos das fábricas, estamos falando de roupa que están en outros países, entón é ecológico de portas para fora, pero realmente é ecológico un pouco que se E por que creedes, iba a dizer por que crees, pero parece que precisamente alguén intervén, non? Despois o machacamos a preguntas. Por que creedes que nós como consumidoras, como consumidores, facemos esa ollada tan reducida? Porque también es más cómodo con uno mismo. Comprar una bolsa de papel y decir, qué bien, no estoy contaminando. Pero no te paras a pensar de que, por ejemplo, en el sentido de la ropa, la industria de la ropa es la segunda más contaminante, sobre todo si procede de Zara o grandes multinacionales. Entonces, como consumidor es más fácil decir, bien, estoy ayudando al medio ambiente con esta bolsa de plástico, da igual que haya comprado 30 piezas de ropa cuyo proceso requiere muchísima agua y productos muy contaminantes. Ben, e ademais que non sei onde foron fabricadas non? Que nesto avanzaron tamén moito, Bueno, lo de ser, yo creo que hoy en día somos todos conscientes que la mitad de la ropa que llevamos puesta ¿Sí? nos hacen 100 niños en Malasia, literalmente. Lo que pasa que, ¿qué otras opciones tienes? A no ser que vayas, las tiendas de segunda mano en España son carísimas. Si tienes una economía media, vas a comprar donde encuentres la ropa barata, quizás no es la producida industrialmente de forma super grande. Bueno, pues xa contaste vos que é unha parte importante, non? Eu achaco esta cuestión tamén a unha parte de información e de formación, ¿sí? Unha parte de información e de formación que partiría tamén
dun principio de exigencia, non? Para as entidades, as empresas das que consumimos ou das que formamos parte tamén como usuarios iniciales. En todo caso, ollo a esta afirmación que acabo de facer porque é moi injusto cando todo o peso da responsabilidade do que pasa en sustentabilidade a cargamos no individual, ¿sí? Que hai temos que ollar sempre o equilibrio, ¿no? Que nos, acaba de falar de antes, ¿sí? Que decíamos, nos temos unha esfera de decisión limitada, é moi poderosa, porque se todas xuntas facemos presión, temos unha capacidade, ¿no? Pero é limitada no seu rango ata onde podemos chegar, ¿no? Cando traballamos no plan de desenvolvemento sustentable na UNI, na OSC, sempre traballamos dende esta cuestión, ¿no? Formula un reto que ti podas resolver só, ¿sí? Que podamos poñer en marcha o curso que é, por exemplo. Formula un reto que non vas a poder e que beneficie no que ten que ver na sustentabilidade do SIO. Na segunda parte, formula un reto que teñas que traballar en rede coas persoas que tes ao redor, encima, xerárquicamente, es que como administración estamos moi xerarquizadas, ¿no? Que tes con outros departamentos, coa xente coa que traballo e demais, sabes que é máis complicado de cumprir, porque tes que convencer, ¿sí? Tes que facer xa un traballo de incidencia. Un terceiro reto que non depende de ti, pero que lle pedirías á universidade que poña en marcha para conseguir un determinado objetivo, ¿no? Un determinado fin. Este ejercicio que, bueno, que salen cosas moi interesantes, especialmente no nivel medio, de repente alguén se dá conta que pode traballar no seu servicio ou na súa aula, aparecen aí como sinerxias interesantes, pero como mínimo nos dá a posibilidade de tomar consciencia de, non sei como decirlo, da interdependencia, das limitacións tamén que temos e de como a veces podemos incidir ou, non vou a decir salvar, pero sí incidir nesas limitacións, ¿no? Entón, esta parte é moi interesante porque ao final o que nos leva é a capacidade que temos cada unha de nós, temos distintos roles, ¿no? Somos como distintas figuras, somos usuarias, somos consumidoras, somos decisoras, ¿no? nese consumo, pero tamén vos estades aquí porque o sector en concreto do turismo vos interesa, ou estades xa inseridas nel, ou vos estades especializando, como mínimo estades rastrexando a ver se pode ser interesante ou non. Vos ides a ser figuras técnicas dentro dese sector, por lo tanto, axentes multiplicadoras tamén, non só como cidadanía, que son os planos que estábamos falando antes, senón dende o aspecto decisor de decisións técnicas, de solucións, etc. Ter esta ollada dende calquera deses roles é interesante, é dicir, cando falamos de sustentabilidade, en que nos estamos centrando? Neso no que nos estamos centrando é suficiente para poder paliar as situacións? Porque xa non falamos en cambio climático, xa non estamos falando de mitigar, estamos falando de adaptar, de adaptación. Nos temos que adaptar aos cambios que veñen. Evidentemente hai que parar isto, hai que mitigar que isto siga avanzando, pero asumimos que o dano está feito e agora o que nos temos é que adaptar. Que solucións temos, que solucións podemos poñer, non, encima da mesa para adaptarnos á situación que xa temos encima, hai que nos ven, non, que xa temos. E ademais estamos tendo evidencias moi gordas xa. Mirade, ademais desto, sen perder o fío que estabades comentando, esas tres patas que se vinculan ao concepto de desenvolvemento de sustentabilidade, hai moitos máis. Cada un dende o seu ámbito intenta inserir esa mirada, non? O cal é moi interesante porque demostra que hai moitas maneiras de actuar cara a sustentabilidade e o desenvolvemento sustentable. A min gustame moito estas dúas. A parte cultural, nos falta cultura de coñecemento do que implica a sustentabilidade, e a veces por eso tampouco temos ferramentas ou criterio para tomar determinadas decisións, pero a máis dende o ámbito cultural temos moitas posibilidades que non estamos explotando, non? Que teñen que ver con outras linguaxes, con outras maneiras de entender o social, con outras maneiras de relacionarnos, e ademais a parte política, que non son experta
neste ámbito, pero creo que ten que haber unha política proactiva cara ao desenvolvemento, que agora non está vendo, non hai esa conciencia dunha xestión especializada e determinada, e entendida tamén a política como un concepto que nos afecta a todas e a todos, como ciudadanía, non só, como decía antes, non unha política dos partidos políticos, senón máis alá. Aquí seguramente a vos se vos ocurren 50.000 círculos que poderíades ir superponiendo, pero que ao final é unha cuestión de moitos ámbitos. Bueno, isto moi rápido. No 2015, cando se aprobou a Xenda, ainda non había entrado en vigor, pero xa se fixo un estudo de que ODS poderían ser cumpridos e se poñían como tres, non sei se escenarios, como tres modelos ou formatos para chegar a cumpridos, non? Había tres deles que salían como posibles facendo pequenos cambios, pequenas reformas na nosa forma de traballar e de entender, de camiñar, non? Para o futuro. Había unha parte importante, que son todos os que tedes en lila, que se non me equivoco eran 9 ou 10, 9, que había que xerar xa unha revolución, chamabanlles, non? Que fixo este estudio. Tedes na presentación, se non me equivoco, ali bajo. Que cambios ou que implicaban eses cambios? Era unha revolución importante, un cambio grande dentro do que viñamos facendo. E por fin había 5 deles que nos exixían, se queríamos cumprilos, entre eles estaba o cambio climático, un xiro de timón, non? Un cambio brutal de dirección. Estamos falando do 2015, isto entrou en vigor no 2016. Se vos poñedes nas tres posibilidades, pois botadevos contas de se realmente fixemos o xiro de timón, se fixemos a revolución ou se fixemos pequenos cambios. Pois se me teño que decantar por un, posiblemente me decante polo primeiro, polo verde, pero non me atrevería a decir ni siquiera que nos puxemos a facer unha pequena revolución, non? Isto ten que ver con isto. Cando falamos de desenvolvemento sustentable e de educación para o desenvolvemento sustentable, temos dos enfoques. Temos o enfoque feble, tamén lleva aí o soft, ¿no? que na literatura inglesa, a parte como máis débil, é o enfoque crítico. O enfoque crítico sería o que nos levaría a xerar esa revolución, ese cambio, ¿no? Ese xiro de dirección total. O cambio feble ten un risco moi grande. Son pequenos cambios, cos que normalmente as institucións, as entidades se sinten suficientemente ben, ¿no? E aí ademais está inserido un risco moi grande, que é a responsabilidade social corporativa, que non é mala en si mesma, non é malinterpretedes, pero que ás veces, e ten que ver co que decíamos antes, algunhas das medidas que se poñen en marcha se venden como medidas absolutas, ¿sí? que non son tal. Hai un concepto que é o de greenwashing, é dicir, como podemos lavar unha imaxe, ¿no? Con medidas de determinado tipo, verdes, etc. Tamén se está utilizando para a Xenda 2030 o ODS casi, ¿no? Ollo, hai un enfoque feble que ten boa intención, que traballa nesto, etc., que non todo é, non sei como decirlo, traballar cunha falsa intención, ¿sí? Pero o risco é que podamos acabar nese sentido. Eu sempre comparo este enfoque feble a unha engranaxe que funciona, ao final estamos inseridas nela, ¿no? Somos como un síntoma así, polo menos nas institucións, como hámsters dentro da roda, ¿no? Estamos xa encamiñando, estamos dentro dela, pero unha engranaxe que realmente está oxidada, non funciona ben, non acaba de levarnos a donde queremos ir, ¿no? E o que temos que decidir é como conseguirlo. Hai un concepto moi interesante que xorde a partir da Xenda 2030, como vos dicía antes, claro, ao redor de cada área e de cada sector hai toda unha linguaxe, non? Que emerxe, e é a localización dos ODS. Seguramente ao longo destas xornadas escoitaredes falar desto, a localización como aplicación concreta a unha situación, non tanto como localización geográfica, senón como desenvolvemento nunha. Entón, esta parte é a que eu vos pediría que olledes con atención dentro do sector, non? Que estamos traballando na fase. Rastrexando un pouco estes días sobre a Xenda 2030, turismo, etc.
encontrei unha web que vos poño como exemplo de enfoque PERLE, sí, que poñía algo así como como se poden adaptar os obxectivos de desenvolvemento sostible ao turismo. Bueno, a idea é un pouco ao revés, non? Como adaptamos o turismo e as dinámicas que están dentro do turismo ao concepto de sustentabilidade e ao cumprimento dos ODS. Ao final, se o que facemos é adaptar os ODS ao que xa estamos facendo, para que fixemos, bueno, ademais de para poñelo na solapa e poñelo nos medios de comunicación, para que fixemos este despregue a nivel mundial, non? Entendedes cal é a sensación que eu tiña cando lín o titular este, non? Bueno, metemos unha ollada máis complexa, non? Mirade, como ferramentas, tedes distintas, organizacións. Todas as organizacións mundiais teñen, como decíamos antes, coa aprobación da Agenda 2030, sempre teñen pros contras, cando é moi grande chegar a acordos entre todas as entidades e institucións que forman parte é complicado, teñen a parte boa de que ao final nos empuxan, non? A todas cara a unha meta concreta. Tedes a Organización Mundial do Turismo, que forma parte de Nacións Unidas. Eu simplemente vos proporía que naveguedes un pouco por aí. É verdade que non está moi desenvolto, pero dá algunhas ideas e sobre todo ten datos, non? Ten unha parte de datos importante e ten eses apartados que tedes aí. Bueno, os inserín eu sobre a portada, pero fala de turismos polos ODS, o tableiro de datos, que vos digo que ese é o que é interesante. É verdade que agora está todo como moi centrado en COVID, pero se rastreades un pouco máis atrás, podedes ter un pouco as tendencias por onde se viña traballando, que non quere decir que COVID simplemente vaya a ser unha paréntese. Evidentemente é algo moi importante, rompe unha tendencia, rompe unha maneira de entender. Eu ainda non sei se para ben ou para mal dentro do ámbito da sustentabilidade. Cando empezou todo isto tiña a percepción de que toda esta situación nos levaba a entender a sustentabilidade, o social, o medio ambiente de outra maneira. Agora que estamos, non sei se salindo, pero que xa estamos noutra fase, teño a percepción de que empeoramos enormemente, ¿no? Que tivemos aí como un momento de lucidez, pero que agora estamos outra vez focalizadas que me parece que non é algo que nos vaya a levar cara adiante, por lo menos nese concepto de sustentabilidade. E despois o desenvolvemento sostible propón algunhas medidas e algúns estudos de caso interesantes. Si me parece interesante que se vos interesa o tema, traballedes, bueno, botedes un ollada, teñades a man ese concepto de guía para un turismo sustentable de REDS, la Rede Española de Desenvolvemento Sostible, e fixadevos o concepto, cando unha abre a guía, o concepto que aparece en contraposición do que vos decía antes é como o turismo pode contribuir a ODS. Vale, non quere dicir que o resolva, isto hai que lerse a guía para saber se resolven ou non, e despois saber se a guía é aplicable como a estamos aplicando, pero en todo caso nos abre unha perspectiva distinta, non? E tamén é interesante que, ainda que é máis antiga, de 2017, a estrategia de turismo sostible na Rede Española de Reservas da Biosfera, porque vai moi concretamente a casos bueno, tedes tamén o Pacto Mundial. Eu non son moi fan do Pacto Mundial, pero recoñezo que o Pacto Mundial dende logo non é sospeitoso de ser tendente a exagerar respecto a algunhas cuestións, a resultados de medio ambiente, etc. Me parece que ao final nos dai un contrapunto interesante. Tamén ten unha parte vinculada a turismo. Vos puxen aquí unhos principios cos que traballan e áreas de actuación respecto ao decálogo de como vincular a sustentabilidade e a Agenda 2030 nese concepto amplio. Non vos los vou ler porque son tan evidentes e tan obvios que a mí cando os vi me parecía que eran, bueno, casi algún deles que se podía suprimir, pero é verdade que volvemos a o que decíamos antes. O Pacto Mundial traballa en países en condicións moi distintas e é preciso a veces ter
explicitadas determinadas normas ou determinados principios para que poidan ser funcionales, ¿no? Bueno, por fin, co ánimo de ir pechando, que papel ten, vou ver un momento cara adiante, que papel ten na xenda e no que vos ides a traballar ou polo que estades interesadas aquí respecto á parte de educación? Isto é un fío, é dicir, todo o que acabamos de ver ten que ver coa parte de educación. Fixademos, o ámbito da educación se utiliza dunha maneira moi aberta, vamos a decir así, con moita flexibilidade, cando se fala da Xenda 2030 e cando se fala de sustentabilidade. Hai un montón de conceptos vinculados, é unha maraña, Educación para o desenvolvemento sustentable, educación para a sostenibilidade, educación ambiental, educación para a ciudadanía mundial, educación para a ciudadanía global, educación global, educación, bueno, hai un montón. E despois tedes os clásicos, intercultural, para, ¿sí? Unha maraña, todas esas que tedes aí son posibilidades distintas. A min, personalmente, simplemente para que vos situedes, gustame moito o concepto de educación para o desenvolvemento sostible e a ciudadanía global, ¿no? Para non perder a mirada. Neste sentido, toda normativa, estamos nun momento 12, ¿no? Toda normativa que se está aprobando respecto á lei de cambio climático, a lei de educación, se está tramitando a nova lei de cooperación, a nova lei de universidades, incluso antes que a lei de universidades no 2021 aprobouse o decreto 822 que obriga xa a que a sustentabilidade forme parte dos plans de estudios das titulacións universitarias, pero estamos nun momento non que se nos empuxa, a lei de cambio climático é moi explícita, hai máis normativas, é moi explícita respecto a este concepto de educación para o desenvolvemento sustentable, como debe de estar nas accións que se fan nos distintos niveis. Que aparece a bola de antes, dende os distintos puntos e desde as distintas formas de traballar, como hai que ter en conta e como hai que comprometerse, sí, para implementar. Pero vos decía, é verdade que o concepto de educación utilízase dende moitas esferas. Comenzou, veredes, que se asimila moitas veces ao concepto de sensibilización, ¿sí? Bueno, hai que sensibilizar, hai que dar a coñecer, e aquí hai un ámbito como moi dependente e moi vinculado, moi en liña co concepto tamén de comunicación, ¿sí? De feito, hai un concepto arriba da mesa que é o de educomunicación. A mí me parece que cada un temos o seu espazo, pero non está mal, nunca está mal colaborar. E aquí hai un traballo importante. Como usuarias, como consumidoras de turismo, temos que ter unha formación mínima para entender cales son os nosos criterios, os que nos establecemos para as nosas decisións, ¿sí? dentro da nosa esfera persoal, non? Da individual que decíamos antes. Pero ademais, vos, como técnicas, como técnicos do sector, ides a ter que ter tamén os vosos propios criterios para saber, cando poñedes en marcha un plan de traballo en turismo que cumpra unhos criterios determinados, esos criterios son os que tedes que establecer, que teñan que ver coa sustentabilidade, ¿no? Dende o punto de vista do decisor político, que non un decisor técnico, se apoia nas decisións técnicas, pero ten a súa propia esfera de decisión, ten que ter tamén esta capacidade para poder decidir. Todas esas esferas e todos esos puntos, igual que falei do decisor político, falo do decisor na dirección dunha empresa, ¿no? Todas esas esferas teñen unha formación específica, ¿no? E polo tanto hai que ollar esa parte de educación dunha maneira diferente. A Xenda 2030, decíavos antes que hai un ODS, o 4, que fala de educación de calidad, en concreto, ese é o rótulo que se lle puxo. Hai varias, non vos dixen antes, cada ODS ten as súas propias metas. Bueno, cando decíamos grandes retos globais e pensamos en 17, decimos, bueno, só 17 retos globais, inicialmente, poden parecer pouco, non, para a situación na que estamos referidas á sustentabilidade. Sin embargo, dentro de cada ODS se foron establecendo diferentes metas. En total temos 169 metas, que son as que son 169 metas, que a súa vez indicadores para poder ir medindo como evoluciona
As numéricas son fines en sí mesmo, por exemplo, vos poño o exemplo de educación. Unha das metas é garantir a finalización da ensinanza primaria e secundaria pois de todos os nenas e as nenas, etc. Ese é un fin en sí mesmo. Sin embargo, unha meta de outro tipo, que son as que van con letras, son como ferramentas, medios a través dos que podemos conseguir o resto de metas, vale? Por exemplo, garantir unhas adecuadas instalacións educativas. Eso é unha ferramenta para construir o resto de metas. En todo caso, no DS4 quero pararme aquí, na meta 4.7, que é a máis coñecida e a que ides a topar por todos os lados. As outras metas se refiren moito a sistemas educativos, acceso en igualdade de condicións a educación, pero esta en concreto dinos que de aquí a 2030 temos que asegurar que todo o alumnado, o texto está copiado literalmente, vale? A traducción que se fixo da Senda a castelán e non utilice a linguaxe de xénero. Entón, de aquí a 2030 asegurar que todo o alumnado adquira os coñecementos teóricos e prácticos necesarios para promover o desenvolvemento sostible, entre outras cosas, mediante a educación para o desenvolvemento sostible e os estilos de vida sostibles, os dereitos humanos, a igualdade de xénero, a promoción dunha cultura de paz e non violencia, a cidadanía mundial e a valoración da diversidade cultural e a contribución da cultura ao desenvolvemento sustentable ou sostible. Os decía antes, pero non cheguei a matizar, que non quero entrar nestas discusións de matices, non? No linguaxe, normalmente cando falamos de sostible falamos de algo que garanta a conservación e as tres patas que decíamos antes da sustentabilidade nun proceso. Cando falamos, polo menos en castelán, cando falamos de sustentable, xa se fai referencia ademais de que o sistema sexa non sei como decirlo, autosuficiente, capaz de xerar as súas propias enerxías e os seus propios. Eu aí, cando falo en galego, que se utiliza xeralmente o concepto de como máis habitualmente o concepto de sustentabilidade, non se fai ese matiz que se sostible sustentable, me quedo sempre un pouco incómoda, porque me parece que o concepto de sustentable utilizado en castelán é moito máis difícil de acadar e non estamos listas para poder acadar o que o de sostible. Pero bueno, este matiz, por eso a veces me vedes dubidar, ¿no? Cando vou falar de sustentable me quedo así como, sustentable é moito máis ambicioso, e de momento se seguimos o concepto de sostible xa tiraría follones, ¿no? Entón, vedes que esa raíz, esa meta 14.7, ao final enlaza con todos os ODS. Claro, cada un ve as cousas dende o seu punto de vista. Eu que estou en educación, non son capaz de ver ningún dos ODS sen que a educación poida ter impacto, non? É dicir, cando falamos de cambio climático, non seremos capaces de cambiar nada dentro do marco de cambio climático se non somos capaces de impulsar ben a educación, se non somos capaces de xerar ese modelo de educación para o desenvolvemento sostible distinto, non? Que realmente xere unha perspectiva diferente aos cambios nos estilos de vida, non? Que se refiere. Cando falamos de consumo, que a mí é un ODS, o ODS 12, que me parece tamén moi potente, creo que vos lo expuxen aquí. Cando falamos do ODS 12, que é produción e consumo responsable, me parece que se non traballamos tamén en educación non podemos conseguir nada. E vos inserín aí dous que para mí tamén son fundamentais, que o de igualdade de xénero. Non hai maneira de falar de calquera dos outros ODS sen que ao final toquemos o concepto de igualdade. Falabades vos antes de desigualdades, por iso vos preguntaba, somos capaces de precisar unha cuestión sobre desigualdades económicas, de desigualdades de que tipo, non? Hai outro ODS que se destina tamén a desigualdades e o de as diferencias das desigualdades económicas se aparecen varios. Entón, isto é unha cuestión, é como unha trama, unha rede, non? Que se apoia unhas metas noutras e que ao final dá un sistema complexo. Hoxe por hoxe, o 16, o de paz, e digo hoxe por hoxe con certa, con ese suspiro, non? De dicir, había conflitos bélicos ata hai nada, sangrantes, abertos, que levan vixentes, non? Aí latentes, dende hai moito, e nos acabamos de aterrizar agora que co tema de paz, porque nos tocou moi preto. Pero é unha pena que tivéramos que chegar a este punto para darnos conta, non? De que esa injustiza, de que esa situación de
así a veces se non nos toca de preto non somos capaces de velo, e sin embargo, pues, conflitos abertos e moi lesivos, non? Que non estábamos atendendo. Todo isto, como vos dicía, un entramado que pasa pola parte de alianzas, sen ninguna dúbida, de todas esas esperas e de todos esos niveis, de todas esas capas de cebola que decíamos antes. Esta parte a cortar desde a grabación porque non é nada seria o símil coa cebola, pero bueno, xa está feito agora xa. E vos decía antes que eu teño as miñas dúbidas do que dende a esfera persoal é injusto cargar toda a responsabilidade en cada un de nós, nas nosas decisións, pero é verdade que temos moito poder. ¿Sí? Moita xente, esta frase gustame moito, tamén non deixa de ser polémica e non ten discusión detrás, cantidade, pero a cuestión é moita xente pequena, en lugares pequenos, facendo cousas pequenas, pode cambiar o mundo. Bueno, a mí me parece que as persoas que estamos aquí neste salón non somos precisamente... Somos moita xente, as universidades chegamos casi a 2 millóns de persoas solamente a nivel nacional, non somos xente pequena, sodes axentes multiplicadores brutais, tedes un papel relevante no presente e no futuro. Eu tamén estou cansada desa símil de que a educación fai as cidadás do futuro. Non, a educación fai as cidadás e os cidadás do presente, que ademais tomarán decisións no futuro. Un futuro, bueno, que é complicado, que non sabemos como se vai a debuxar, é menos predecible do que estábamos acostumadas, pero, en fin, sodes xente importante. Sodes pensar que cada unha de vos ides a multiplicar as vosas decisións en moitísima xente. No vosa esfera persoal seguro, pero na vosa esfera de desenvolvemento profesional ides a ter un impacto brutal. ¿Sí? Facendo cousas pequenas, o que decíamos agora, non tedes por que facer cousas pequenas, sodes unha peza de engranaxe importante, e entre todas podemos cambiar o mundo. Eu necesito pensar que sí. Senón, non tería un objetivo para levantarme cada día. ¿Sí? Quero pensar que podemos facer un entorno mellor. E, evidentemente, o sector do turismo, co poder que ten na franxa económica, seguramente, non entrei nesto, seguramente aparecerá ao longo das xornadas o peso que ten o turismo no noso PIB, no noso Produto Interior Bruto, na nosa parte económica, na nosa parte de desenvolvemento persoal, na nosa parte de tecer redes de intercultural e de entender o mundo. Construamos esa ferramenta que queremos para cambiar ese mundo a mellor, non a... Bueno, liéime un pouco, en todo caso, moitas grazas polo vosso tempo e pola vosa atención. Non teño claro de haber cumprido co que me pedistes, pero bueno, ao final estas cousas tamén son produto un pouco do que un vai escoitando e vendo, non? E das novas dos últimos días dos medios. Quedamos a disposición, se tedes alguna pregunta, alguna cuestión. Ahora que xa empezaches a falar, podes seguir. Agradezoche tamén que os invitaras e que os convidaras a falar, porque isto será moi útil para a mesa redonda, na que desexamos que todos e todas participedes e aportedes o que vos interese, e tamén dirixades un pouco o debate, porque este curso é para vos, e para que disfrutedes e saquedes cousas interesantes. Entón, por esa parte, obrigado a Silvana por obrigarvos un pouco a falar. E nada, eso, se queredes, temos tempo para unha pregunta rapidiña. E se non a facedes vos, vou na facer eu. Non, bueno, pois vou facer unha pregunta quizás de difícil resposta, pero a mí interesoume moito sempre o tema este da educación, porque, bueno, dixome un compañeiro teu nunha ocasión que a educación é sempre unha tensión entre dúas cuestións. Unha é, bueno, educación moderna, digamos, non? Estamos creando, digamos, os cidadás do futuro, como dixeches. Unha é de crear, digamos, persoas libres e que pensen por si mesmas, pero outras é tamén de levar polo rego, digamos, a xente ao noso sistema e educalas para vivir na nosa sociedade con todo o que iso conleva. Entonces, ti crees que estos ODS son o suficientemente ambiciosos ou van nos dar as ferramentas necesarias para poder
ter un mundo realmente sostible? Ou as contradiccións entre esa xeración de persoas libres e persoas, digamos, que traballen para o sistema inasumible? Non sei se quedou moi claro. Sí, Quero dicir, somos suficientemente ambiciosos? sí, vale, entendí a pregunta. Sí, a resposta a sí, sí, entendí o principio da pregunta. Eu realmente creo que non sei como decirlo, o punto de mira que o estás poñendo na senda e o poría fora da senda. Ao final, para min a senda é o pretexto. É dicir, a min a senda, se conseguimos cumplila aínda poñéndole as pegas. Eu son defensora da senda. Quero dicir que eu sempre poño por diante que hai moitas cuestións mellorables na senda. Unha é o ese que vos comentei antes de crecemento económico, outro é o de xénero. Quedase pouco para o que nos gustaría que aí aparecese, pero se poño encima da mesa os 193 países que aprobaron a senda no seu momento, entendo que foi un desafío enorme para algúns dos países aprobar o DS5 de xénero, non? A cuestión non é se para mí, a cuestión non é se a senda nos vai a dar as ferramentas. Como dixen ao principio, a senda é unha senda política, e se non entendemos así, non entendemos nada. Se entendemos como un documento que nos obriga, que nos capacita para... A senda non é máis que un marco para tomar decisións, e ao final as decisións as tomamos non. Ese é o problema que seguimos tomando decisións como se o marco seguira sendo o mesmo. E me dá igual se un marco de asenda, se un marco, se queredes leválo agora a cambio climático, se un marco... A cuestión é, se seguimos tomando as mesmas decisións dentro das mesmas esferas nas que nos movemos, nunca teremos un cambio real. O que estamos facendo cos ODS é o que vos poñía antes, como adapto os ODS a miña contorna. E, de feito, os informes anuais sobre o cumprimento dos ODS son malos. Pero que xa no 2015 nos dixeron, se realmente queremos cumplir os ODS, temos que facer un cambio de rumbo brutal. Era algo externo, un grupo de investigación que traballaba sobre este tema, non? Creo que a cuestión non é, porque isto ao final nos vai a levar a focalizar que no 2030 tenemos nunha crise aínda maior, unha ou varias crises, non? Estamos falando de que estamos nunha pandemia, moito antes da pandemia estábamos falando xa do concepto de sindemia. Non estábamos nunha pandemia única, estábamos nunha confluencia de pandemias de distinto tipo que estábamos vivindo como humanidade, que o planeta estaba vivindo como planeta, non? Estaba sufrindo pola nosa culpa. A cuestión é, se imos a caer no concepto de que a culpa é da senda porque non foi suficientemente ambiciosa, seguiremos sin asumir que a culpa é nosa. ¿Sí? Esa é a primeira cuestión. A segunda cuestión, os ODS son suficientemente ambiciosos? O gallá fóramos capaces de cumplirlos en 2030, porque habería como mínimo un freo de onde estamos vindo. O problema é eso, que se entendemos a senda como un documento que nos marca, que nos condiciona, que nos dá as ferramentas para, isto é un error. O que temos que entender é que é un documento político, é un documento para tomar decisións. Esas decisións non só as tomamos políticos, non? A polis entendida como sociedade, como decisores, como rede, que temos que tomar determinadas decisións. Non sei se contestei, pero... Sí, pois bastante. Eu foquei no bastante nos ODS porque foi o elemento central da presentación, pero bueno, era un pouco... Quizá podemos profundizar máis na mesa redonda, porque senón non vamos deixar tempo o compañeiro Miranda, entón, bueno, desgraciadamente eu continuaría o debate, pero temos que... Sí? Seres consciente de que está restando tempo da tua intervención? No, pois dalle adiante, por favor. A mí parece moi interesante que se poña en valor que os países confluyan, os 192 países nos documento, pero a sensación que me dá, sin ser un gran, o sea, sin ter un gran conocimiento sobre a agenda, a sensación que me dá é que eso pode firmalo calquera, porque hai un marco de vontade, pero non existe unha legislación aplicable, ni existe un tipo de cumplir eso e non parece que pase nada. Non sei se me explico. Creo que é como firmar un papel mollado, o sea, realmente calquera se pode adquirir porque pos pin, pero non, despois non hai nada que che obliga a cumplir eso. Primeira cuestión, a senda política non é un documento legislativo que non existen como tal, non temos ningún documento que nos obligue como a nivel internacional, moi poucos e tampouco son legislativos, é dicir, son orientativos, pero non. A segunda cuestión,
presión, aí está a presión interna de cada país. Un país, para determinados, porque hai algúns países, 193 países que forman parte de Nacións Unidas, pero hai un montón de países que non firmaron a senda. Se isto fora así, todos os países terían firmado a senda. Por que non o fixeron? Porque hai certas incoherencias internas que son insalvables. ¿Sí? E aínda así, entendo a túa ollada, é verdade, pero se nos pasa a nós firmamos a senda, cumplimos a senda, non tedes máis que ver os nosos informes anuais, ¿sí? Porque sempre o vemos desde o noso punto de vista e creemos que estamos por encima, esa ollada de países do norte, enriquecidos, desenvolvidos, non sei, as etiquetas que quira dispoñerles, pero é verdade que hai un montón de países que lles foi un problemón firmar ese documento porque xeraron determinados cambios internos e o decimos ademais nun momento no que estamos como en contracción, non? En cantidade de cuestións de xénero, de que estamos vendo non só no noso país, que tamén, senón nos de fora, non? Noutros países que están en contracción. Entón, é verdade o que dis, o Gallá fora un documento que nos obrigara a, isto sería un problemón porque non somos capaces de asumir, non? Unha norma que nos regule a todas e a todos, nos pasa a nivel interno, mas a nivel internacional, pero bueno, é verdade que tamén hai un montón de países que non asinaron porque non son capaces. Entón, bueno, é un primer sermolo? Seguro. É a solución? Non, pero a mí me sirve de pretexto para tirar cara adiante e imprimir cambio, porque realmente creo nesta parte de educación. En canto a sociedade entende, ve posibilidades, ve cal é o camiño, non? Pero se non prendemos a mecha nunca, solamente miramos a nosa contorna e nas nosas condicións, é verdade que prender a mecha non é suficiente para conseguir os objetivos e conseguir os cambios, pero se a veces só vemos a nosa contorna tampouco conseguimos. Entón, tes toda a razón, un documento, por iso insisto moito, non? En entender cal é o marco da senda. É a solución? Seguramente que non, pero como pretexto, é un pretexto potente, como mínimo. Quero dicir que ás veces pode ser como un enfoque moi buenista, por decirlo de alguna forma, porque, claro, non existe un marco xurídico internacional para que nos convenga, porque ahora para bloquearlle o gas a Rusia ou estas cuestións que están pasando internacionalmente, existe un marco internacional, o sea, sí que existen medidas urgentes. Parece que como que a xenda é como esta cousa que suscribimos desde a ONU. Sí. Como, bueno, non exactamente, quero dicir, eso tamén é como pretexto dos que miran a xenda para decir, bueno, total, non vale de nada, non a imos a cumplir, non nos imos a comprometer, porque total, pero isto pasa con todas as medidas de sustentabilidade, de cambio climático e demais. Total, ao final, ninguén o fai, eu tampouco, porque non, sigo tirando. Insisto, é o que é un documento coas características que ten, é un documento para a mí me sirve como referencia de pretexto para mirar, ollar cara onde poderíamos ir nun marco común, pero moito máis para onde poderíamos ir a un marco común. Evidentemente a senda é o que é. E respecto ás medidas internacionales, bueno, hasta nin neso somos capaces de ponernos de acordo, que se lle bloquea, como se bloquea, cando se bloquea e por quen se bloquea, porque ao final eso sí que é tamén complexísimo. Sí, bueno, pero non tardaron de 16 anos en diseñar a xenda en varios congresos. A discurso sobre cambio climático sempre ese, que sempre poñemos sempre cando falamos de cambio climático. Por que non podemos cambiar as nosas economías, os nosos motores, tractores sociais polo cambio climático? Non os cambiamos porque non queremos, porque cando hai un conflito bélico é o exemplo perfecto, somos capaces de cambiar todo a inercia dun país, a inercia internacional, en menos dun ano somos capaces de haber feito unha adaptación absoluta. Por que non o facemos con o cambio climático? Porque non queremos. Inda creando sufrimento social. Sí, está claro. Moitísimo máis a nivel, non? Porque se collemos moitísimo máis entender, a ver como medimos o sufrimento, desculpade, aí foiseme un pouco, pero a nivel global, o malestar e o impacto que está tendo o cambio climático, claro, non desde aquí, ui, que calor pasamos, non? Pero o impacto que está tendo a nivel mundial o cambio climático é brutal. Bueno, por que non as tomamos? Realmente, a miña resposta sempre é a mesma, porque non queremos facelo. O exemplo sempre son os conflitos bélicos. Cando hai un conflito bélico, tanto internamente nun país, son capaces en poucos meses de cambiar toda a economía e todo o modelo industrial para adaptarse a esa situación, e a nivel internacional lo estamos vendo. Pois, obrigado por abrir o debate. Bueno, se vos parece, deixámoslo aquí. Podemos recuperalo na mesa. Está completamente aberta, tanto os poñentes como ao público, como dixen. Entón, bueno, se vos parece, podemos seguir
afondando sobre o tema dos ODS que estaban discutindo entre Silvana e David.